Xa se viña vir, como dixo outro. Quen confía nun bloqueiro con mala pinta? A verdade é que non sorprende a ninguén. Como iba a aguantar se ata no seu partido se rumoreaba? Demasiado desgaste para unha persoa que non vale. Ajá. Xoán Reices, que tal? Moi boas, pois imos estando. Esta é a última vez que te veremos aquí no Xornal da Estrada. Bueno, xa veremos. En principio, hai que deixar que pasen as semanas e depois xa veremos que facemos. Esta era unha decisión que xa se viña vir? Bueno, eu tardei moito en tomar, se che son sincero, porque, bueno, as razóns que teño para tomala xa estaban aí, efectivamente, pero bueno, eu xa te digo que a decisión final tomei hai un mes. Entón, bueno, o mellor alguén había vir, eu non. E cales foron os motivos? Bueno, pois moitos. Para empezar, personais, porque, bueno, isto é unha cuestión que se dedicas o tempo que mereces, se faz o traballo que hai que facer, que te eche moito tempo. Como horario, a verdade é que non me quedaba moito tempo, o cal non axuda nin a unha cousa nin a outra, nin a miña vida nin ao meu traballo como concelleiro, non? Bueno, despois por outro lado, como xa dixen moitas veces, que é bastante descorazonador ver como funciona a política, non? E non quero pensar o que é traballar nun Parlamento galego ou español, porque ten que ser verdadeiramente penoso. Pero a nivel local tamén a verdade é que moitas veces pasas vergonza, non? Porque, bueno, pois como funciona a política, todos o sabemos, discusións partidistas que non ten nada que ver co concello nin ca realidade, simplemente con ganar votos. Eso non é para min, vamos. Despois, a nivel do partido, bueno, sí que é certo que teño certos matices ideolóxicos que tamén me empuxan a decir que quizás eu non son a persona que ten que estar dirixindo, como cabeza visible, diriximos todos. Pero como cabeza visible do proxecto é como candidato para unhas eleccións, non? Eu vou seguir traballando no partido, pero pareceme que é máis oportuno que vaya outra persona. Neste artigo que leches un fragmento no inicio, que é un artigo que publicaches no Politicando aquí o Xornal da Estrada, dis que era algo que se rumoreaba ata no teu partido. Non, a ver, eu dicía máis ben por algunha noticia que saleu por aí onde se decía eso, sabes, eso era de maneira irónica, dicir que, bueno, eso xa se esperaba tal dunha maneira na que só se dirixe ao BNG. Non, eu non sei por qué, pero ese artigo non lle farían ao PSOE, bueno, ao PSOE a mellor sí, pero dende logo non lle farían ao partido do goberno, non? Entón, por eso esa ironía de decir, está no meu partido se rumoreaba, bueno, podía se rumoreaba o que a xente lle dé a gana, a verdad que iso me importa cero. E de dicir que ese rumor chegoume a mí xa hai un ano. Sí, pode ser. Só que era do outro lado. Claro, eso todo... Rumores sempre hai, se é verdade ou non. Só nos acordamos deles cando son verdade, ao final. Pero eu xa te digo, decidido hai un mes. É dicir, un conxunto co partido, foi unha decisión consensuada totalmente, tomada con tempo e pensando ben, así que o rumor, pois, non sei. Dicías que hai cousas da política que dan vergoña. Aquí na política local houve algunha cousa que che dera bastante vergoña? Home, si, eu que sei, aquí non é o caso, como dicía, non é o caso da política en Madrid, que, vamos, escoitaslle dicir algunha cousa que disme, estos que... Pero, bueno, si, sobre todo no sentido ese de entrar en discusións que para a galería que realmente non son o que non son a nosa realidade nin son o que necesita a xente. Home, eu teño pasado alguna vez escoitando discusións entre o PSOE e o PP sin ir a ningún lado que non é o meu, vamos. Tamén neste artigo sinalas algunhas das frases que dixo o alcalde no último pleno, como que
o mal estado do río non depende do río, depende do mar e dos xaponeses. Sí, eso, bueno, fíxome gracia, puxero aí. É anecdótico, non? Que eu sei que é unha frase para quitarse a culpa de encima, pero, coño, a ver, que é verdade que é unha frase jodida. A outra non é deste alcalde, é do alcalde anterior. Viches que o xornalismo non estaba ao nivel que tiña que estar, tal como dice aquí no artigo? Sí, claro, non é polos xornalistas en concreto, algún gustarame máis, algún gustarame menos, algún tello e cariño, outros tello e manía, pero o problema non son os xornalistas, o problema é outra vez máis, o que sempre digo é o sistema. A xente que traballa no Faro, na Voz, no Correo, non é libre a escribir o que sinte, o que pensa. Eso é evidente, sabémoslo todos, pasa na tele, pasa en todos lados. Eso, bueno, provoca que non haxa unha cobertura adecuada. A parte porque, porque como todos sabemos, quitaron un montón de xente de traballadores dos periódicos, non teñen tempo para ir aos plenos, para ir a roldas de prensa. Bueno, esos son decisións comerciais ou políticas ou que queiras. Hoxe mesmo nos enteramos que a SER ten 18 corresponsais no Mundial de Fútbol. Pois é o que elixiron os medios de comunicación. Eso pasa a máis alto nivel e permea hasta o xornalismo local. Se seguimos mirando aquí no artigo, tamén sinales que hai temas que cando se queren debater non son importantes e cando son importantes non se debaten. Claro. Pois, por exemplo, eu que sei, faz unha moción de urxencia por Palestina, non? Porque, están matando un montón de xente e queremos mostrar o noso rechazo a ese xenocidio. Pois non se pode falar de urxencia porque é urxente, porque non é urxente. Depois preséntala e non se pode falar porque é un tema que non nos compete no Concello, pero que despois facemos unha moción por Ucrania, despois facemos non sei que. Eu que sei, sempre é a mesma táctica de decir que non, sempre. E despois, se a idea é boa, como de facer os murais, aproveitase e levase o mérito, non? Eso, é normal na política, eu sempre digo, mentre se facan as cousas, que leven o mérito, dá igual. Pero é unha realidade que existe na política. Cantas veces propuxestes cousas e levaron mérito os demais? Pois, por exemplo, esa é unha, non sei cantas veces, a verdade non levo a conta porque xa te digo que é o que menos me importa, quen leva o mérito. Pero eso, dos murales nos plantexámoslo, desde un punto máis de homenaxe a Castelao, tal, no ano Castelao, deixaron pasar o ano, non se fixo absolutamente no ano Castelao, e agora fixose, a quen queirades, ao aloitador, que está ben, non sei se quedou todo ben que podía quedar, pero, obviamente, moitísimo mellor que as paredes sucias, pero é un exemplo. Levas 3 anos na política. Como foron estes 3 anos? Foron intensos porque require moitas horas. Eu agora teño un horario laboral lixeiramente mellor, pero ao principio os 2 primeiros anos foron jodidos, porque era marchar ás 8 da casa e o mellor chegar un día de cada 2 ás 11 á casa. Entón, eso foi jodido. Pero, a mí gustame o debate, gustame falar de política, entón, por ese lado sempre me molou, sempre o pasei ben, eu sempre me levei ben con todos os que hai no consistorio, todos foron educados comigo, entonces, desde ese punto de vista, tuvo momentos. Hai veces que te sobrepasa porque realmente lle queres poñer todo o que hai, despois dun día de merda, de chollar é difícil, entón tens que forzar, tens que tal, eu que sei, como todas as cousas que faz, cos seus máis e os seus menos. Nos plenos, no turno de Ragos e Preguntas, había un clásico teu que era a Torre de Guimarães. Había 2, que me acaba de recordar a outra pregunta. Sí, dime.
Que marches coa espiña de que ainda non pasará nada. No, que a espiña terá neles, eu máis non podía facer. Fomos ao Parlamento a protestar, o director xeral dixo que non iba a facer nada, levo dicindo 50 veces, eu ríome, porque, bueno, é gracioso repetilo, a maneira que non que o dixo, pero non se fixo nada. E agora, bueno, quizás antes de acabar esta legislatura fagamos algo máis pola Torre de Guimarães, pero, bueno, era visto que non lles interesa conservar o patrimonio, vamos. O que decía, que é outro exemplo dunha cousa pola que non levar mérito. Outra das cousas que dixen, ao mellor, 24 veces nos roubos e preguntas foi o do parking para camións. Non había cartos, finalmente hainos e polo visto van facer. Perfecto. Hoxe mesmo a Deputación anunciou que o fondo máis provincia vai para ese aparcadoiro. Pois mira, como exactamente a frase típica do PP tamén, hoxe mesmo, pois eso. Cando un marcha toca sucedelo. Como foi este proceso da tua sucesión? Bueno, pois o primeiro que fixemos foi quedar, comentei a decisión, vamos, e dixeron, bueno, pois respetaron, deron a súa opinión sobre tal, que máis podíamos facer, bla, bla, bla. E despois, pois nada, reunimos un día, empezamos a pensar, os do Consello Local, empezamos a pensar, falamos, bueno, con máis xente, había, bueno, xa saleu tamén na prensa, as últimas opcións que tiñamos e tal. E despois, bueno, o Marcos xa o conocíamos, ten unha relación cercana con moitos do partido, bueno, unha vez decidido, pois puxámonos en contacto con el dixo que, bueno, se mostrou a favor, que tal, e, bueno, aí, pois agora estamos nese punto, agora vai vir a presentación, agora teremos que continuar coa confección da lista, que sempre é complicado. Por que Marcos Borrajeros? Bueno, pois é unha persona nova que entra dentro da renovación da que tanto fala o Bloque e que eu creo que ten que ser, esta é unha opinión personal, que ten que ser constante, non? Eso podría ser un motivo perfecto para que non fora eu outra vez, porque non teño por que ir eu outra vez. Bueno, ele é unha persona pois que está en moitas asociacións, que fai moito traballo da lama, non? Traballo no campo, que conoce a moita xente, que é unha persona extrovertida, unha persona moi intelixente, que fala ben, que lle gusta falar en público. Bueno, eu personalmente creo que é unha persona honesta e que vai que a verdad por diante. Bueno, non fai falta moito máis, creo eu. A mí parece máis importante ser honesto, ser intelixente e ter ganas de traballar e ter tempo. E ti fuches honesto? Pero sí, a mellor dixen algunha mentira sin darme conta, pero a propósito, desde logo, non. Eu nunca ganei un peso con isto, nin relevancia social, nin nada. Entón, eu vou co que vou, e que lle guste non, e que non, mala suerte. Como lembras o momento no que te nomearon candidato? Bueno, pois eu tomei con moita ilusión, joder, sempre é un orgullo, non? Que che dixan, que hai un grupo de personas que che dixan, mira, gustaríanos que foras a cabeza visible do noso proxecto, entón, pois foi unha alegría. Eu, pois, obviamente, co Bloque teño moitísimas cousas en común, cas miñas ideas, xa estuvera tempo antes en Galiza Nova, xa estuve no Bloque antes, entón, bueno, pois eso, a ilusión que espero que teña ahora Marcos. E fuches quen de manter esa ilusión ao longo do tempo? Bueno, por momentos, xa che digo, hai veces que, bueno, cando hai un pleno que acaba ás 11:30 da noite despois dunha conversación de non sei que sobre unha tontería que non ven ao conto, pois ter menos ilusión, a verdad. Pero bueno, sí, a min sempre me pareceu que a política institucional que máis sentido ten é a local, prácticamente a única que ten sentido, que é a política da xente que ten que contestar aos seus veciños na calle, que non vai a súa mansión nun coche de luxo, non? Entón, bueno, non sei, fixen o que puden, polo menos. Podías ter feito máis? Sí, home, claro, sí, puden ter feito moito máis. Poden, o que sei, non sei, podes traballar máis, podes non dormir, podes
moitas cousas. Houve momentos que sí que non fui capaz de facer máis, pero, bueno, eu estou contento co meu traballo. Penso que non hai nada que reclamarme nese aspecto. Bueno, como sabes, aquí gusta a autocrítica, e xa hai un ano falábamos de Gonzalo Louzao, que fixo ben, que fixo mal, agora toca contigo. Así que imos comezar polo que se fixo mal, o que se podía ter feito mellor. Que é o que foi iso? Bueno, a ver, é que nós podemos, si, facer, por exemplo, máis traballo na rúa, máis traballo de convencer a xente, pasa que eso é un traballo complicado, porque a xente moitas veces non te quere oír, bueno, pero eu creo que eso sí que podemos facer máis. Eu creo que quizás tiñamos que ter feito, por exemplo, máis asambleas locales no partido, quizás, bueno, eu ao mellor son un tipo moi impaciente, quizás a veces requería darlle outra volta máis e non sei, non deixalo aí tan a lixeira, non o sei. Pero, bueno, de todas formas, eso que eu creo que é mellor que opine a xente, porque é complicado. É que foi o que se fixo ben? Bueno, nós presentamos, non, porque non son cousas que fago eu. O sea, eu son o portavoz, o voceiro, pero todo o traballo que facemos é en conxunto, vai seguir sendo. O sea, o que fixemos ben precisamente é eso. Pois ser honestos, cumprir ca nosa palabra, ser fieles á nosa ideoloxía, non decir ninguna burrada, nin querer dicir medias verdades para chegar á prensa, nin nada. Simplemente fixemos o noso traballo o mellor que podemos, que, como digo, obviamente se pudo facer mellor, pero... Crees que sería posible aglutinar todo o voto de esquerda nunha única candidatura? Aquí echamos a esquerda, ti contas o PSOE como esquerda. PSOE... A ver, eu non o creo. Non o creo, tampouco creo que sea bo, o sea, nós somos moi distintos ao PSOE, con Móvete tiñamos máis cousas en común, pero tamén temos as nosas diferencias, e non pasa nada. O sea, a democracia é eso, non? Chegar a acordos, e se perden uns cuantos votos non se verá. Hasta ahora non se perdeu por eso. Perdeuse porque o PP ganou a maioría absoluta de 75 escaños. Aquí na Estrada, aquel ano, sí, houve 2 legislaturas nas que gobernou o PP, pero a esquerda conseguiu máis votos que a dereita. Sí, bueno, o primeiro ano fora co tema aquel da Estrada Pode, con ese nombre trampa. Bueno, eu que sei, é o que hai. O sea, bueno, agora, se non mudo candidato xa é outro tema, non? Pero eu non iría nunha candidatura co PSOE, eu sinto moito. Eu con Móvete non teño ningún problema ideolóxico, nin personal, nin nada, pero co PSOE sí que teño problemas ideolóxicos. Eu son anti-OTAN, o Bloque é anti-OTAN, anti-monarquía, anti-privatización dos servicios, anti-especulación inmobiliaria, todo eso son 4 pilares do PSOE. Non somos nacionalistas españois. Entón, eu non podo ir co PSOE na mesma lista e o Bloque non pode ir co PSOE na mesma lista. O do demais, bueno, pois eso son cousas que se van falando a medida que pasan os días, que non te podo contestar porque depende de tantas cousas. Pero, en principio, é o de sempre, o sea, sempre se nos pide unidade á esquerda. Non ten por que haber. Ten que haber diversidade de opinións se gana, xa te digo, se gana o PP, pois ganou, é o que quere a xente. E xa para rematar, que vai pasar agora con Xoán Rices? Bueno, teño moitas cousas que facer. Estou aí con Noxo, que é o meu noso proxecto musical, que andamos aí gravando disco. Bueno, teño moitas cousas, sempre me gustou escribir e ler, son cousas que perdí un montón de tempo. Sobre todo creo que vai estar xa máis tranquilo, máis tempo descansando, que é o que lle gusta. Moitas grazas. Nada, a ti.